as mulleres non falamos, un dos lemas que temos, se calamos nós, falarán as pedras. Vimos de lonxe, vimos de moitos séculos de loita, e non imos marchar coas mans baleiras agora mesmo. Que pasaría se non fose Pablo o que nacese? Se fose Paula ou Ana Picasso a que nacese? Os esforzos dese pai serían os mismos tendo unha filla que tendo un fillo? Entón creo que é unha cuestión de educación constante. Non houbo mulleres porque non tuveron posibilidades, non porque careceran de talento. Se somos poucas nun mundo feito por homes, construído por homes, o que facemos é loitar cas súas ferramentas no seu mundo. Iso é moi duro, moi complicado e ademais non se pode cambiar. Pero se somos máis, o mellor encontramos outra forma de movernos no mundo.